a esta sesión ordinaria. Bueno, vamos a empezar con, a nivel que hai a resolución e despois empezamos coa aprobación dos borradores da acta primeira do 6 de xullo do 2020. Alguén ten alguna cousa? Non sei que temos que nos correccións. No pleno, na ata do pleno da corporación do 6 de xullo, no punto 1, donde pon que conste a manifestación do señor alcalde con esta salvada que dices, non é que dices, senón que citas o que dixe. Isto, é un pouco, creo que aquí un pouco incógnita, no punto 1.2 da acta da sesión, pon a acta é aprobada por unanimidade coa abstención da conselleira do delegado. Pero logo, dixo, textualmente, eu non estive, pero entendo que se axusta á realidade, lo cal a mí non me quedou moi claro o sentido do voto. A ver, eu entendo que eu non teño posibilidades de votar a aprobar unha acta da que non me cabe. Pense que se abstén, normal. Non podo intervir para saber se iso foi certo ou non, porque non... No apartado de pruebas e preguntas, onde está o punto 1 da pregunta formulada de maneira oral. No punto 1, respecto á limpeza de beiras rúas, e aí hai que engadir infraestructuras municipais. E no punto 1 dos robos, onde pon o parque infantil de Rovieiro, son necesidades moi demandadas. Antes da coma, tranquilo. Con respecto á acta do extraordinario. Non sei despois. Primeiro, perdón. Bueno, non sei a primeira corrección que era. Si, no punto 1... Sí, a primeira corrección. Si, era, non entendi. En vez de poñer con esas albogadas que dices, que cites. Nesas albogadas? Sí. Iso dixo vostede. É que non existe. No, claro, digo, non Pero sei, pode ser que... Alguna cousa... No, o portavoz do BNG, sei. Aprobas. Sí, nos a favor con esas cosas. Todos a favor, sí. Bien, pues entonces pasamos a segunda, que é a sesión extraordinaria do 22 de xulio de 2020. ¿Queres decir algo? Non, non estive nada que te recordar. Vale, nós aquí temos tres cousas. No punto 1 da moción, no penúltimo párrafo, cando di en medio dese párrafo, o palco das Arribas non se pode terminar de arranxar. En realidad, o que dixen foi o palco das Arribas non se terminou de arranxar. Non é que non se foi, non se terminou. Donde pon a ruta dos Moinhos en Moares e Medero, chea de silveiras, a falta está chea de silveiras. Tamén no punto 2 da moción sobre a igualdade,
non cobran nada, e máis indicou tamén que son cargos de confianza e non están suxeitos a esta lei. E tamén nos gustaría que constara en acta que aquí non aparecen, entendemos que non aparecen porque sería unha acta externa, a cantidade de insultos e desprecios que se difundirá desde o Partido Popular ao Grupo Socialista. Nos teríamos que conste en acta. E que cese. Nos eso non consentimos eso, o cual vamos a aprobar a sin esa como está establecido de insultos. Eso, non sei quen insulta máis, o cual non empecemos xa nese tema, eso non o digo que non existe. Eso é a maior subjetividade que tese, xa está dicindo a maior, non ten nada que ver con detalles. O cual nos vamos a aprobar a sin eso. Acta ten que ver, señor alcalde, porque... Usted con ese reparo, vamos a aprobar igual sin eso. Eso vai a constar aí, pero non está nada. Van a aprobar. Vamos a aprobar, sí. Con propiedade van a aprobar. Vamos a aprobar, sí, sí. Que se vai a aprobar. Vale? Non hai que tampouco errar o rizo en todo. Non sei se usted, a mellor, non, me parece que moitas veces non é así tampouco. Non vayamos a puntos e comas, Pero a mellor, non sei usted por que curso estudiou, pero non sei se é Alox ou non. Pero non se conta dese tipo de... Vale, é o que lle estou dicindo, non vayamos a comas e puntos que aquí estamos entre xente razonable, e creo que usted non é nese aspecto, e co cual, estou dicindo que vamos a aprobar a acta, se vai a aprobar sin eso o tema que usted di aí. E nada máis. Vale, así de claro. Bueno, pero un momento que vamos a resultar. Igual tenemos que dar esa opción. Pues non, salvo esa salvedad, pues estamos a favor tamén. É que nos entendemos que ten que facelo constante. Bueno, Pero si va a constar. consta, pero non vamos a aprobar. Pues ya está. A constancia que é o director. Bueno, pues vamos ao segundo punto, que é a ratificación da resolución para a solicitud de aprobación do convenio Programa Integrado de Empleo. O Concello de Reis aprobou a solicitud de convenio do Programa Integrado de Emprego mediante a resolución no día 28 de febrero de 2020, conxuntamente cos concellos de Rianxo, Padrón, Valga, Pontecesures e Louro, en virtude da orde do 23 de dezembro de 2019 pola que se establecen as bases reguladoras para a concesión de subvencións para a posta en práctica de programas integrados de emprego de Galicia e se convocan para o ano 2020. Por lo exposto, propoño ratificar a resolución da alcaldía e convenio que regula a solicitud de subvención solicitada ao Beiro da orde do 27 de dezembro de 2009 por que se establecen as bases reguladoras para a concesión de subvencións para a posta en práctica de programas integrados de emprego de Galicia e se convocan para o ano 2020. Proposta de ratificación do convenio e resolución do pleno do Concello por que solicitud de subvención de propiedades de emprego de garantía juvenil do ámbito da Comunidade Autónoma de Galicia. Vista a resolución do pleno de temporada do Concello número 1883 de concesión de subvención para a posta en marcha do proxecto de verdadero de emprego denominado Xuventude Nación 2020 do del Padrón Rois, dirixido a persoas mozas incluídas no ficheiro do Sistema Nacional de Garantía Juvenil que se vai levar a cabo do Concello de Rois. O Concello de Rois aprobou a solicitud de verdadeiro conxunto mediante a resolución da alcaldía do 20 de febrero de 2020 e en dicha resolución establece no punto 6 que no caso de que se conceda a axuda ao Concello de Rois debe ratificarse a resolución e o convenio polo pleno do Concello. Por motivos expostos, a Presidencia propone ao pleno da corporación o seguinte. Primeiro, ratificar a resolución da alcaldía e o convenio que regula a solicitud de subvención solicitado ao Beiro da orde do 27 de dezembro de 2009 da Consellería de Economía, Emprego e Industria por que se establecen as bazas reguladoras das axudas e subvencións para o fomento de emprego dirixido ás persoas mozas incluídas no ficheiro do Sistema Nacional de Garantía Juvenil no ámbito da Comunidade Autónoma de Galicia e se procede á súa convocatoria para o 2020. A ratificación. Primeiro, ¿no? Si el plan integrado de emprego, sí. Bueno, no sobre de emprego. Bueno, pues vamos a votar al punto número 2. Al plan integrado, la votación, ratificación. Nos a favor. Sí. Begoña. Abstención.
E do verdadeiro emprego, Abstención. Abstención. Pasamos entonces ao punto número 4, que é a aprobación de expediente de contratación da obra incluída no POSPLUS 2020, denominada instalación de terreo de xogo de erva artificial, instalación no terreo de xogo de erva artificial no campo de fútbol de Opino en Orbique. Non ten sentido, é mal escrito. Sí, non está todo nominado, revés. Bueno, se que digo, cambio. A instalación de erva artificial no campo de fútbol. de xogo no campo de fútbol. Por eso estou no vendado, por eso dice. Non sei se vai así o proxecto tamén. Non. Eso é. no plan provincial de Non, operación, non sabes. Non sabes. Que non, que é distinto, un cosa distinta. Así. Hombre, non me fala así. Non, é distinta. Pero vale, pero o título do proxecto... Pero outro que controlamos, pode ser controlado de outra maneira, pero isto é a persona que o fai, pues. Bueno, vale. Un trabuco... Unha vez que xa saliu daqui, pues depois correges aquí, pues está, mira. Ou pode ser ao pero revés. es que estaba así, Vale, ao revés. estaba así, Sí, que esa redacción. en realidad está bastante. Bueno, está así un pouco enrevesado. Terreo de xogo de erva artificial. Mm. É un terreo de xogo de erva Bueno, artificial. Pero non é un terreo. É a instalación. Bueno, sí. Pero técnicamente creo que a erva en sí considerano como Terreo terreo de de xogo. É como Pero ti non instalas o terreo de xogo na erva artificial, instalas a erva artificial no terreo de xogo. que ti instalas un terreo de erva artificial no campo, no suelo, no terreno. Exacto. Exactamente. Erva artificial e o terreo de xogo. Pero en todo que caso, está sí, mal pensado, pero Bueno, bueno. chamamos de terreo de xogo, Pero terreo de eso xogo. Bueno, Bueno, Estabas así no proxecto. Veña, a ver. Bueno, o Plan de Operación Provincial de Obras e Servicios de Competencia Municipal para o Mundo de Concellos por 2020 está prevista a realización dunha obra de instalación de terreo de xogo de erva artificial no campo de fútbol do Pino, Morrilde, con un importe de 357.402,50 euros, IVA excluído. Visto o proxecto das obras realizado por o enxeñeiro don Gilberto Rodríguez, aprobado mediante o Código Plenario co correspondente memoria na que se describe o obxecto do contrato e se justifica a súa necesidade, recolléndose no mesmo os pregos de prevencións técnicas que deixarán en situación. Visto asimismo a constancia de trato planteo do proxecto, incorporados ao expediente, o certificado de licencia de crédito, expedido para a intervención municipal, en cumprimento do disposto por artigo 116.3 da Lei de Contratos do Estado Público, os pregos de cláusulas administrativas de dirección técnicas e os correspondentes informes da Secretaría de Intervención, en virtude das competencias conferidas pola legislación vigente, en concreto, en virtude do disposto na disposición adicional segunda da Lei de Contratos do Estado Público, por medio da presente propoño a adoción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o expediente de contratación mediante procedimento aberto do contrato de execución das obras de instalación de terreo de xogo de erva artificial no campo de fútbol do Pino, o Pille, con prioridade de criterios de certificación por importe de 357.402,50. Aprobar o gasto por importe de 432.457,3 céntimos, IVA incluído. Terceiro, aprobar o pliego de cláusulas administrativas particulares que serán con dotación. Cuarto, proceder á apertura do procedimento de adjudicación do presente contrato por procedimento aberto, dado a orden de que se proceda á publicación do pertinente anuncio de licitación no perfil do contratante alojado en plataforma de contratación do sector público, para que no prazo de 26 días naturais sexan presentadas as proposicións que se estimen pertinentes. Entendo que están por la... ¿Right? Intento que primero de gol, ¿no? Sí, sí, no, pero digo, si alguien tiene alguna cosa. No tiene nada que ver. Vale, non sei que con respecto a isto... Bueno, non deixa de ser
que ten ese campo, como son, vou enumerar varias, novos vestuarios, local para oficina, almacén, comedor, aseos públicos, construcción dunha área para parque de vehículos, os equipos, dotar o campo dunha bancada coberta, así como de asentos. Sobre todo, o que nos parece máis importante, que non está recogido aquí no proxecto, é o sistema de iluminación LED, con torres novas axustadas ás necesidades do novo campo. Entonces, claro, son necesidades que nos consideramos que o terreno de xogo, que é artificial, está moi ben, leva anos demandando, pero vai quedar coxeado o campo. Entón, a iluminación que ten ese campo é verdad que é bastante cativa. Entonces, sobre todo, o tema das LED, a nova iluminación é moi importante. En ese sentido, nos gustaríamos instar ao Goberno a que faga un esforzo por conseguir que se fagan estas melloras da obra ou como obras complementarias e que o consigan quitar un pouquinho da Xunta de Galicia, que a Xunta de Galicia, Consellería de Deportes, se comprometa un pouco tamén a invertir en roles, que non todo ten que salir dos orzamentos municipais ou da Diputación. Pero que a Xunta de Galicia tamén se pode comprometer un pouquinho a facer mellores investimentos no noso concello. O resto, con respecto á tramitación do expediente, non temos maior problema. Con respecto a eso, teño que dicir que ten tribunas cobertas e ten aseos públicos. Non está toda a grada coberta. Que non está toda a grada coberta. Para que está a grada coberta se non vai xente para que vai a... Usted prefere que non este toda coberta? Eu non prefiero que estea todo coberta, pero nesta fase faise eso. E depois xa se cambiará o alumbrado, xa se... Está reconhecendo que evidentemente nun futuro pues, sería interesante ter unha grada que cubriera todo. Sí, ou campo coberto, o campo todo coberto. Creo que xa é bastante esfuerzo. Creo que xa é bastante esfuerzo que se fai para facer esta fase. Pois eu creo que ainda se pode esforzar un pouco máis, sobre todo que as torres de iluminación, que consideramos que é o que pode coxear un pouco un campo desa categoría, como vai quedar, a iluminación, pues evidentemente pode coxear. Todos sabemos que a iluminación que hai ahora mesmo no campo de fútbol do Pino é bastante escasa. Non se xoga de noite. Entrenando de noite. Pero ben se ve un xogo de noite. É verdad que ahora Casi mismo non se ve a pelota. os adestamentos están interrompidos. Que pouco faz por ali. Home, eu, Carlos, non sei canto poches ti, pero sí que fui. Nos É dice mal. Creo que máis veces que... Sí, Creo, ti ves ben a pelota. O sea, porque non xogaches. Dicir eso é falar cara a galería. Falar cara a galería. Sí, falar cara a galería. É dicir, Decir que non se ve para entrenar, decir que non se ve para entrenar, eso que Iglesias se foi por aí escribindo un orden que diga se se ve para entrenar ou non se Carlos, por favor, a ver se queres un campo como o de Barcelona. Carlos, non leves a exposición ao nivel do absurdo. Estamos É que dicindo... eso é absurdo que está dicindo. No, por favor, déxame acabar. Estamos dicindo que a iluminación é escasa, non nula. Que todo se pode mellorar, incluso a de Barcelona se pode non se mellorar. vería se a Ainda se iluminación... ampliou a iluminación Ustedes están incapían a de temporada respetar os turnos de pasada. trabajo, os turnos de fala. Estaba exponendo algo, por favor, déxame terminar. Non é o mismo unha iluminación nula que unha iluminación escasa. Evidentemente que a iluminación que hai ahora, a pelota debe mal. Eu creo que con esta categoría de campo, pues, merece tamén unhas torres de iluminación. O único que estamos facendo é referencia a eso para que completen este proxecto, que en sí, que está moi ben, a mellora do campo, perfecto, pero eu creo que ainda se pode mellorar máis. E a Xunta de Galicia consideramos que tamén pode invertir un pouquinho máis en roles. Mire, voy a comentar. Na Diputación, este señor, o primeiro tenente alcalde, fomos a unha reunión co presidente da Diputación, que non sei que fomos realmente, porque hai campos de erva artificial feitos pola Diputación sin estar no POS. Tuvemos que meter no POS. Unha obra tan importante como esta. E incluso temos que facer este tema de traerlo aquí por ese motivo. Porque é unha cantidad moi importante de diñeiro que sale das inversións daqui do Concello. Vale? Que nos pertenece eso. É o que lle estou dicindo. E fomos ali para nada. Ese é o problema, que podía aportar a Diputación. Para iso está, para estes temas. Non nos fixo, nós metémoslo como unha fase. Nós fixemos tantos baños, arreglamos vestuarios, aparcamiento. Pero se hai aparcamiento, vamos a ver, home. Pero aparte de eso, se asfaltou ali e quedou moi ben. E incluso a parte de Pumar, que ten unha pista ahora para entrar, queda a gusto. Un gran campo como ese, vai se dotar de erva, e despois calquer necesidade, desde este goberno sempre se fixo.
Sempre se tratou de axudar e se está axudando. E todo o mundo entende que se se vai na dinámica sempre de pouco a pouco invertindo é a forma de chegar a bon porto. Non pedir brindes ao sol para facer como determinadas persoas que facían proxectos e non facían nada. Esa é a diferencia. Este é un proxecto, está feito. E hai que fixer proxectos e non se facía obra. Eso está claro. E co cual nós fixemos o proxecto e facemos a obra. Eso é o importante. De nada vale falar para non facer nada. Vale. Señor alcalde, usted está falando dunha ambigüedade. Como que ambigüedade? Por favor. Dígame. Ambigüedade Ustedes que están collendo os presupostos, a asignación de postos que nos corresponde da si Diputación, por lei. tanto a parte Sí. que veu aprobada en primeira, como Sí. a que veu en segundo, como en Galindo. Sí. En total están destinando a gasto corrente Sí. en torno a 400.000 euros. Sí. E dei que unha inversión, en vez de gasto corrente. Usted o que fa ao final Pero é o de Maraval. Pero bueno, estou dicindo que nós fixemos o proxecto, non fixemos os manuais. A Sí, posibilidade de facelo é eso. esa. Esa é a posibilidade de facelo, porque senón hai consecuencias jurídicas sobre eso. Pero de todas formas, como ustedes eso non saben, estou dicindo que nós... Como? Sabe usted máis de economía que a mí? Sí. Bueno, usted non sei se ejerceu, non sei. Eu penso que non, eu vexo moito por aí, non sei que fai, pero vexo bastante por aí. Sí, bueno, Non sei o que fai usted, non me quero meter na súa vida privada, que a mí non me importa nada. Eu estou dicindo que non, home, que dicirme iso a min, que vamos, que hai que soportar moitas cousas, e facer moitas cábalas e números e non solamente presumir unha titulitis. Eso é a parte. É usted o que dice. No, que me está dicindo usted sabe máis de economía que a mí. Pois sei máis que a usted de economía. Sí, señor, moito máis. Porque teño que pagar nóminas a fila de isto en ninguna. Esa é a diferencia que hai. E teño que facer moitos números. Usted non creo que faga. É a Universidade da Vida. Usted, si a Universidade da Vida, pero usted non sei se aprobou alguna oposición ou fixo algo. Non sei, pero é a súa vida privada, non me quero meter. Simplemente lle contesto que usted me preguntou. No, pero usted acaba de decir, acaso sabe máis que a min de economía? Acabo de decir. No. Bueno, No, ahora sí. é igual. É como que non. Estou dicindo que non lle quero dar, non lle vou a dar lesións que a miña súa vida privada, pero non me diga a min eso porque eu teño, o sea, na miña vida teño que luchar moito. Usted non sei o que lucha na súa. Xa lle digo que non sei o que fai, ni me importa. Estou dicindo... Non lle estou dicindo que non sepa de economía, pero que non me pode decir saber máis, como dicindo, eu, porque son tal, sei máis. Non. Digo que non. Vale, así de claro. Pero bueno, é igual, eso, pode valorar outros. Eso sí. Sí, home, sí. Sí. Pero a Diputación de verdade se dixo que non se facía nada. Sí, señor, así mismo. Así, señor, que eso corresponde ao gasto, o presidente. O presidente. Sí, señor. Bueno, un señor Kelly. Creo que é o presidente. Creo que é o presidente. Sí, eu creo que é o presidente. Son todos igual. Entendo. Creo que é o Kelly, pero bueno, eu estou dicindo claro. Para mí, nada. Pero bueno, na Xunta tampouco. aquí, non estamos falando da Diputación. Cando toque da Xunta, fale de Xunta. Pero non pasa nada. Estamos dicindo que fomos ali. E dixo que correspondía ao ámbito do noso gasto. Que non había que o meteramos aquí, neste sistema, pero que non daba nada extra. Non hai nominativa nin hai nada. Se foches ali, e non tiñas proxecto, ni tiñas nada, foches ali ca mano, sí. Pero como que proxecto de que... Ali non hai constancia, ali non hai constancia nin dun solicitud. Pero vamos a ver, se estuvemos aí todos... Pero vamos a ver. Pero que eu non podo presentar un proxecto se me di que non o quere. Para que se vai a gastar os Pero vamos a ver, non facemos proxectos ingleses, xa yo dixen, non quero nombrar a nadie, proxectos sin obras. Vale, nós aquí non facemos. Si de claro, non. Que ten que vir outro goberno a facelo 4 ou 6 anos despois. E non estou de acordo. No, 2. Non, usted sabe de que falo. Usted sabe de que falo, usted ten memoria. Vale. Os proxectos hai que pagar, os ejecutes e non se ejecutan. Exactamente. Hai borradores que se poden presentar. Bueno, gratis. Estou dicindo que sabe que abrir unha porta porque non tiño claro, me imagino que claro, chamando moitas veces é normal, solicitudes. Para decirnos chao. Vale, interés ningún. Interés ningún. E vas ali que pensas que a subvención se va na Diputación como na tómbola de Xunta. Interés ningún. Interés ninguno. A ver, ¿para qué? Interés ninguno, señor Iglesias. Por o campo de fútbol, ninguno. No. Os únicos que manifestamos interés foi este equipo de goberno por ese campo de fútbol. Vale, para facelo. Que somos os que realmente hai que facelo. Vale, vamos a ver o campo de fútbol. Que hai que facer máis? Pois claro que hai que facer máis. Que se pode mellorar máis? Pois pouco a pouco.
Pois pouco a pouco, eso que vas a facer, pouco a pouco mellorar. Está clarísimo. Basta que esperar un pouco, É logo. Basta que esperar un Sí, pouco. sí. Como non se lle faga O que está claro é que aquí, como para este campo de fútbol, sabes que andan os cartos? Os vecinos. Señor Iglesias. Ni nos dá. A Diputación ni nos dá a Xunta. Mira, Só nos dá os vecinos. como teñan que apurar por as melloras a que cheguedes, Sí, está a esperar un eu pouco. digo desde que corra moito a lista para arriba, porque non va a ser que con esa actitud, non o deixo que mellore nada con esa Vamos actitud. a la joven. Vale, é igual. Bueno, venga. Que eso é... En calquera caso, a versión que está usted dando da Deputación é unha versión súa. Non escoitamos a da outra parte, entonces podemos dar... Pero pregúntelle usted, que me imagino que terá fío directo, pregúntelle o que queira. Eu estou seguro que lle vou preguntar. Pregunte. Estou seguro. Pero en calquera caso, que eu lle pregunte, trae aquí a resposta, que credibilidade vai mandar? A que usted ten. Estamos falando de versións que dan un. Nós temos que dar o Eu podo lle dar a ustedes unha credibilidade, que poden dar a mí unha, pero é verdad que aquí está. Bueno, vamos unha a... versión sin estar a outra parte. Vamos a ver, vamos a... Eu o único que lle digo é que ese tipo de comentarios non... Bueno, sin poder estar a outra parte para defenderse, non facer. Non dixo que non, e usted, veña, vamos a Non, ver. dixemos que non. Entonces, que non. No, digo que non preguntaba, que non tiña ninguna información. E a apertura do expediente para defender. Vale, sí. sí. Ao respecto. Bueno, pues vamos a someter a votación. ¿Algún voto en contra? Nós a favor. A favor. Se non chega a ser o Adif que fai un campo de fútbol en Rois, non é que non faz. Manda carai. Se venimos de Madrid aquí a facer campo de fútbol. Aí tiña que entrar a Diputación. É a Xunta de Galicia, que ten unhas competencias de carallo, máis grandes que a da Diputación, e máis O obrigadas. gobierno central. Pero hubo que luchar moito por eso. A parte da Federación de Fútbol. Bueno, E máis hai vamos a... cartos aí. Hai cartos aí que outro leva. Bueno, hubo que negociar aí as cousas. Non son tan fáciles. Como parece. Bueno, pasamos entonces ao punto número 5, que é unha moción do BNG de rol sobre o protocolo de adaptación ao contexto da COVID-19 nos centros de ensino para o curso escolar 2020-2021. Queres nela? Non, eu pregunto. Teño a palabra, non teño. Teño a palabra. Sí. Ah, Non, digo, si quer lela, leímola, pero... non, eu son Eu digo, non sei. vou facer unha explicación, xa sei máis ou menos, ou espero, ou creo saber que vai ser o sentido de voto por parte do partido do goberno, pero esperaría neste caso que o Partido Popular de Rois se puxera a banda dos intereses dos seus veciños e veciñas e non solamente para cubrir o expediente do que fixo o Partido Popular na Xunta e que se dera de conta realmente de que o pseudo protocolo que se aprobou por parte da Xunta pois non cubre as necesidades reais, non aposta por reducir ratios, non aposta por desdobramento de aulas, non aposta por dotar de máis medios, máis profesorado, máis recursos sanitarios, sino que carga doblando o traballo que teñen que facer profesores e profesoras con funcións para as quales non están formados e que non lles corresponderían desde o seu punto de vista laboral e ainda queda despois de que chegara a tarde mal de que non fora consensuado coas asociacións de pais e nais de alumnos e de alumnas e de que todos os profesores se deberan usar en contra, se aplicou igualmente e ainda queda pendente todo o tema de resolver de como vai a funcionar ou como está funcionando, se que está funcionando o plan Madruga, nos aquí non temos, pero sí que vai en outros centros, ou os comedores escolares e demais cousas. Entón, pois, temos esta moción aquí e agardamos eso que amosen que efectivamente se preocupan polo benestar dos nenos e nenas de Rois e non simplemente fagan de comparsa do goberno da Xunta dicindo que está todo moi ben, moi maravilloso e que non hai ningún problema. Dentro vos? Nos con respecto a isto na Xunta se foi debatido fai pouco, ademais. Na Xunta debateuse? Sí, eu penso que sí. Se debateu, aprobouse, vamos, non isto exactamente, pero bueno, un protocolo. Bueno, ven dicindo a nos aquí o que nos pon aquí, que ten veciños, eu creo que en beneficio dos veciños e das veciñas, eu penso que a
Xunta, si fai un regulamento sobre algo, me imagino que calquer goberno, pero sobre todo ainda acaba a ser ratificado polas urnas, me imagino que é interés veciñal, non? Dos nenos e das nenas e de todo o mundo. Por eso está aí, e por eso volveu a ganar, volveu a rivalidade. Me imagino que non o fai con mala intención e con moito. Que se pode mellorar? Todo é mellorado, que estamos a comentar aquí. Pero cando na Xunta nos están dicindo que, lógicamente, que sí, non é que sea maravilloso, que estamos ante un problema moi grave, non debemos facer moita política sobre estas cosas porque é difícil. Pero bueno, está aí, eu considero que sí. Eu creo que a Xunta se digo que fai un bon papel en este aspecto. Eu, a nivel de... Entón, vostede considera que a ratio que hai agora mesmo por aulas e o número de profesores e profesoras que se destinan para poder atender por necesarios suplementos ou atender ante casos é o que ten que ver. Nosas órdenes que temos, as que eu teño acceso, non, órdenes non, as que eu teño acceso, bueno, digamos, por lectura da Xunta, a min, se a di a Xunta, pues a min realmente me parece que é correcto. Non me meto a interpretalas, lógicamente, porque non me meto a interpretalas, me refiero eu, porque lógicamente eu estou a favor do que están facendo. Sí, claro. Entón, considera que é adecuada a ratio que está facendo a Xunta, que ten a Xunta, sí. Eu digo eso, non digo por outra cousa. Pois calquer cousa que mellorar de gaño, pero eu confío nun goberno que está facendo as cousas ben e que trata de mellorar sempre a veciñanza, e é do que estamos a falar. Por tanto, eu comprendo isto, o que me dice os problemas, o plan impediríamos o desenvolvemento do plan Madruga. Vamos a ver, son condicións moi difíciles que estamos a vivir, e lo que venga a ser, vai empezar agora os cursos, outra xente, non hai unha diferencia de, digamos, unha ralentización no comenzo. Por que motivo? Por estos problemas. Entón, debemos ser conscientes do que nos estamos enfrentando, é dicir, que todo está, que fai falta máis cousas, que claro, é fácil, pero hai que facelo, hai que materializar. Non se pode non facer nada e esperar que non é que non, estánse facendo cousas, nos aquí, cada un nas súas competencias fainas. E na nosa competencia, o meu deber... Se non hai máis medios, non hai regulamento de aulas, non se vai chamar ratios, non se está facendo nada. Bueno, pero iso é unha opinión do seu partido. Non, eso é certo, non se vai ser unha ratios. É unha opinión do seu partido. Non se vai ser unha ratios, é dicir, hai o mesmo número de alumnos por aulas. Non se dotaron de máis profesores, o cal cada profesor ten que atender o mesmo número de alumnos. Esos 1900 que dicen que contrataron, pondo fora? Pois non sei, en Roistades hai algún, non? Eu non sei se o hai. Entón, se que os empresarios tenemos a ver se aumentaron os medios e de demandarlle a Xunta que xa máis medios. Nos medios de comunicación saberon que contrataron 1900 máis. Non sei onde están. Fai un mes, eu vou que cambiar de conselleiro, porque non sei o argumentario que ten aí Ramón, cal está falando dele, se o da anterior conselleira ou do actual conselleiro, que creo que está bastante. Ou eleccións se cambiaron o ministro. Pero isto é de aplicación actual. É de aplicación actual. Nós o que estamos dicindo é que ante este problema tan grave que teñen algunha forma é quen se fai cargo de todo isto. Entón, nos entendemos que Madrid sí, pero que ten que desviar fondos Madrid. Non digo eu, é o que nós estamos falando. Non pensar, cambiar. Para a educación é o Fico, o único presidente autonómico que dixe se podía utilizar para outra cosa. Pero nós estamos... Non vai por dentro. Tiñen que explicar un pouquinho para que os quero utilizar. Non sabes o que hai por dentro aí. É bastante máis do que se parece. Bueno, non creo que sepas o que sabemos nós. Bastante máis do que se parece. Non sei se o mellor que só te dá a intención de falar. Non, que sí. Pero ya falaba. Bueno, nós estamos completamente de acordo co posicionamento da conselleira do BNG. Queremos dicir que no primeiro protocolo feito pola Xunta de Galicia, que ten a competencia exclusiva en educación, nese marcaban que a distancia entre alumnos era dende o centro da silla 1 metro ata o seguinte centro da silla, cando nos estábamos sentando nas terrazas a metro e medio. Claro, aquí tuvo que vir Papá Estado a decirnos hai que corregir os protocolos que fan as comunidades autónomas porque hai algunhas que cuidado como se están poñendo. Entón, o Estado, Papá Estado, tuvo que vir a decirle aos neniños e nenas que hai uns mínimos que teñen que respetar porque había sitios que non podían asegurar
nin os comedores escolares, e marcaron como algo obligatorio. Entón, a Xunta tivo que rectificar. Sacou a rectificación e entón salen na TVG, o que debería de chamar de CV Galicia, sae que se ten que aplazar o inicio das clases porque o Estado cambiou o protocolo. E o que hai que preguntarse por que o cambiou. Hoxe sale no DOGA que créase o Comité Educativo de Persoas Expertas para afrontar a emerxencia sanitaria derivada da pandemia. Hoxe, día 21 de setembro. Claro, como non sabíamos fai meses que en algún momento había que empezar o curso escolar, creamos o Comité de Persoas Expertas hoxe, día 21 de setembro. Hai tantos días de iniciarse a clase porque hai algúns que xa están na clase. E iso é o que nos temos que preguntar. Eu lembro que no 98, seu pai, eu viña para Rois para facer terceiro de ESO, e viñamos só os 7 alumnos. Decíanos a Xunta que non tiñamos dereito a transporte. Seu pai, nese momento, posicionouse a favor e defendendo os intereses de 7 alumnos. E vostede agora está dicindo, manifestando, que está de acordo co protocolo da Xunta, que desprotexe aos nenos e nenas do noso municipio, a todos. Eu aí diría que collera algo un poquinho, sabes, do que fixo seu pai no ano 98. Non ten nada que ver unha cousa ou outra que você está dicindo con eso. Sí que non ten ten nada que ver. Eu ten que ver a posición de defensa dos nenos, nenas e pais e nais. Mire, eu voulle contestar, non. É que é distinto que eu tamén me posiciono do lado dos veciños e das veciñas da cara contra calquera. Pero o que usted está dicindo aquí, cando eu dice o comité de expertos... Vostede non ten nenos indo ao colexio, verdad? Igual había que preguntar a Mercedes. Eu non, pero igual había que preguntar a Mercedes. Eu túvenos, e sei o que é preocupación. Usted de momento non o sei. Se o ten ou non ten. Non, nin teño ganas. Non, pero non me importa, non. Vale, por si acaso. Eu non me meto na súa vida privada, que non me Por si interesa. acaso. Xa lle estou dicindo, pero bueno, se está máis facendo unha pregunta, eu en edad escolar non os teño. Mire, vamos, que se haga escolar, vamos. Cando fala do comité de emprestos, o de comité de expertos que se acaba de crear, que non sabía, seguro. Como? Que igual non o sabía. Sí, pero estaba preguntando polo do goberno central que di que había un comité e depois non había nada. Todo de fome. Sí, claro. Home, pero aquí polo menos fais un comité de expertos e hai non. E hai outros que dicían que había un comité que non había, que tanto había, non había nada. É posible que nos queran engañar desa forma o pueblo. É posible que haxa un engaño tan masivo deso. Hombre, por favor, que me digan, no, pero resulta que o Comité de Madrid non existe, nin hai. Aí, nin hai, pero está unha vergonza. Non, Madrid non debe haber moito. Eso foi unha vergonza, un engaño masivo, unha vergonza nacional. Pero bueno, eso é nacional. Vamos a debatir. A ver, señora Benoni. A ver, vamos a centrarnos no tema. Que ao final estamos desviando sanidade. Vai casi todo por un. Vai casi todo por un. Bueno, que aquí que... A cuestión é votar a favor ou en contra se usted considera que é adecuada as medidas que está tomando a Xunta ou non. A norma que está... Os nenos e nenas de Rois, non? Non é cos de Rois, eu digo que... Non, é dos de Rois. Esta posición é o alcalde de Rois considera que os seus nenos están en condicións adecuadas ou non. Se usted considera que están adecuadamente, que ese protocolo é o correcto, e terá que saber o como alcalde, terá que telo analizado, pois se considera que están perfectamente, que non corren ningún risco e que se está garantizando a seguridade de distancias, de desplazamento de aulas e demais, pois entón debería votar a favor da moción para garantizar que se tomen as medidas adecuadas. Xa yo dixen antes, estou lleno amigo. Nos, o decreto que fai a Xunta, nos estamos a favor dele. Vale? Non é que eu perjudique a nadie con eso. Habrá alguén comigo vai mellorar, pero eu estou dicindo que se trata, que se fixo para mellorar. Eu entendo para mellorar, usted entende para perjudicar. É aí a diferencia. É que non perjudica, porque as medidas non son adecuadas. Pero dino de parte. A parte que dice que non son as adecuadas. A ver, non decimos de parte, Dino. Usted diga as medidas que se de pais e de alumnos, dio todo o mundo menos a Xunta. Pero vai decir...
Digo, todo o mundo menos a Xunta. Pero vamos a ver, todo o mundo, Os vaya, profesores, eso de todo o mundo, asociacións, os sindicatos, o 100%. eso de todo o mundo, vamos, que tamén todo o mundo estaba en contra da Xunta, está aí outra vez o presidente. A ver, non é así tampouco. Aquí algo raro. Igual que Sánchez en Madrid. Estaba todo o mundo en contra dele. Bueno, pero non é o mismo ser un fenómeno. Pero non é o mismo ser un épico, señor Iglesias, que un aritmético, O aritmético é, hai que mete, son tres economista, son tres, cada un ten a súa parte. Aquí hai sempre. Vaya fenómeno. Vale, Estamos todos igual, estamos dos fenómenos. A ver, veña, vamos á votación. Nos xa dicimos, o tema este non podemos apoiar isto. Nos a favor. Nos a favor tamén. Vale, pois eso. Esta é unha moción que non do Partido Popular, pero sí que non a debatimos porque se foi aprobado, digo eu, non Foi rexeitado, non Foi ten moito sentido. derogado. bueno, digo derogado, vamos, que non se... Sí, sí, por lo que Xa se non facía, existe o sí, verde que se existe. ponía a moción, pero non sei cal sería o sentido do voto, sobre todo aquí do Partido Pero non ten moito Socialista. sentido. Ademais, a mí non lle interesaba moito eso, que o Rui está endeudado. No, endeudado de que? Pero vamos a ver, nós temos que esperar. Escoita, e logo usted estaría en contra. Usted non me diga a mí que todos os partidos socialistas nadie votó a favor desta emenda, desta moción do PP. Usted votaba a favor. Está defendendo para toda España Usted votaba a favor. un proyecto de superávit que realmente tiene un Vamos a bucle, ver, que o non BNG ten votou en superávit. contra do Real Decreto. O BNG se votou en contra do Real Decreto en Madrid, para empezar. Pero aquí E nos isto ayuntamientos... é consecuencia dunha lei que aprobou o PP, Bueno. que é a lei de sostenibilidade financiera. Pero se pode Vale, derogar, que está leva de gasto. clarísimo. Entón, esta é culpa do que fixo o PP no seu Non momento. quero Pode casar. ser derogar, Que para eso está no goberno. Eso é Non era pasado derogado, Eso. Ramón, aquí sabe o Vamos que a ver. Eso é a fórmula que lle estou a decir. Eu considero, vamos a debatir a moción, non a vamos a debatir. No, non vamos a Entonces non debatamos. pero estamos a comentar, saca a Ahora colación. aquí estamos facendo política de... Iglesias, que quere, te Estamos aí. facendo... Señora, Vamos a ver, usted- estamos facendo Está aquí, entrando usted ao aquí trapo, estamos facendo vamos a ver. politiquilla de barrio. Veña. Vale, non vai a parar, vale. Bueno, Nada, pero non é mesmo de barrio que de aldea, Eu digo de barrio. Pero aquí barrio non teño, temos aldeas, de parroquias. Vale. Vale, veña, vamos. Entonces vamos a pasar a moción presentada polo Grupo Municipal Socialista para a elaboración dun catálogo de represaliados e vestixios da ditadura franquista, cumprimento da lei de memoria histórica no Concello de Reis. É que isto se tiña que estar feito, que se veu ante outro preso, ainda non se fixo. O que? Agora te explico. Sí, bueno, defender así non a poder, evidentemente, xa leeríamos da galera. Bueno, Isto non ten sentido ningún cando están facendo outra lei. Hai que esperar a que salga a lei que están facendo. Bueno, pero non me diga que non cumpliu a bella e tú agora yo esperas por a nova. Non me pasa nada. Vamos a ver. A ver, señor. Manolo, céntrate. Manolo, Céntrate, carallo, céntrate. Non andas polo centro de rúa. Vamos a ver. Ben. Sí, bueno, en 2017 nos trouxemos aquí unha moción tamén da Lei de Memoria Histórica para o seu cumprimento aquí na Concellería de Reus. Daquel día que se debateu o Grupo do Partido Popular incluso introduciu, aceptei unha emenda transaccional que viña dicindo prácticamente o mesmo que estaba recollida nesa moción e aprobouse por unanimidade. Sen embargo, 3 anos despois, en setembro de 2020, atopámonos con que esa lei síguese sin cumprir. E xa, naquel día, e posteriormente, mediante numerosos robos, eu fixen referencia á asistencia de 2 placas falangistas, unha na fachada da Igrexa de Reus e outra na de Mixán, e como única explicación que se me dou aquí unha vez, outra xa non me deron nin explicacións, simplemente recurriron ao silencio, foi que non podían facer nada porque non era unha propiedade municipal. Sepa usted que ustedes non só están obrigados a cumprir a lei, senón tamén de dar polo seu cumprimento. E non poden dicir que hai desinformación cando informe aquí. Por mí non poñan excusas tan fermes, porque
realidad o que están sendo vostedes consentidores dunha violación da lei actual. Esta moción quixámola traer de novo por esta causa, pero tamén quixamos ampliála. Bueno, durante moito tempo escoitei de moitos, non sei cantos veracidades se pode dar, os contos son contos, pero ao final tamén é necesario facer certo estudio, comprobar se iso é verdade, se non é verdade, sobre posibles zonas de represaliados, igual que sou con a Baña, que sou en Lousame ou en outros lugares, pois, o Padrón, aquí tamén, pois, estaría ben saber se houve zonas de represaliados ou non, e en caso de que a conclusión fora positiva, pois, tamén erguer un pouquinho un monumento, algo que, pois, recollese un pouquinho esta traxedia, e un reconhecimento ás vítimas de todo isto. Eu tuve que escoitar aquí, creo que foi no pleno pasado, como vostede me dicía que eu era un incumprimidor da lei. Dixo vostede aquí. Será por algo. Mentres usted consinte a vulneración da lei de memoria histórica, conocendo os feitos e, por tanto, sendo cómplice. Que? Sendo cómplice. Eu dixenlle que esas placas estaban aí. Usted sabe o que significa cómplice? Sí, sí. Bueno, Que non sei o que si sabe usted o que é o incumprimento da lei. Sí, non sei como... Para chamarme a mí incumpridor, cando sí, usted pero está permitindo eso. eso. Mire, levo aquí 5 anos como conselleiro, usted a mí xa me vai enganar. 5 anos. Sei perfectamente que xogan e botan unha cousa e despois fan outra. É dicir, aquí fixemos moitas mocións, algunhas foron aprobadas e despois non foron levadas a cabo. Un caso é este. Entón, as conclusións que quito eu é que ustedes din unha cousa e despois fan outra. Por eso non teño esperanzas de que lle voten a favor e que voten de que o leven a cabo. E o único que lle digo é que usted debería se comprometer a cumprir as súas responsabilidades, as que asumiu cando decidiu sentarse aquí. E se non o fai, pois teremos que ser nós quen busque a maneira para conseguir que en Roi se cumpra a lei de memoria histórica. Estamos esperando. Mira, agora xa lle dixo aquí o meu compañeiro que se está tramitando unha nova, a ver en que medida, eu, si tanto interés e todo eso, eu creo que sería convinte que fai esa lei, que lógicamente que veña aquí e que trate de cumplir. Nada máis, creo que estou dicindo eu. Por a nosa parte aquí non é crear comisións, ni moito menos, esperemos a que veña a nova lei e despois xa se fará, xa se mirará. Pero non haberá outra cousa máis urgente que facer no Ayuntamiento que sacar esas placas. Pero o Sorriba non ten. Non temos, o Sorriba non ten. Consideras que un trámite administrativo, non vexo tanta ansia de sacar placas, porque a mí mataron un tío tamén. Mataron un tío. Pero se me sacan a placa da lista, vou lá a poñer ao mañá. Outra vez. Se eu vando que fora, Mira, Manolo, é importante por dúas cousas. Unha, por sentimento cara a esas vítimas, porque foi unha barbarie. E outra, porque hai unha lei, porque hai unha lei ao respecto. E a lei debe ser para cumplir. Pero non habrá outras cousas máis urgentes que facer. Bueno, mira, a mí parece unha vergonza que placas como estas estén colgadas nas iglesias. A mí parece unha vergonza. E que ustedes falan como que non as ven. A mí non me E ainda me digas que te vas volver a colgar. nada. Se aquí te vas volver a colgar, Manolo. En serio dices eso? A mí non me É molesta. dicir, que serías consentidor activo. Eu sei que o nombre do meu tío ali tamén, pois fastidiaríame moito que eu sacaran tamén. Pois imagínate, ponte na pele, ten un pouco de empatía, ponte na pele das vítimas. Ele non foi a guerra porque quixo, Non, o que pasa, no, estamos falando da posguerra. Guerras son cousas que son moi duras que deberían ocurrir. Para que Pero non se aquí o máis que houve foi un xenocidio. Aquí o que houve foi un xenocidio posterior á guerra. En función de eso fixos unha lei. E aquí non se está cumplindo. A nosa postura xa está queda claro. Cal é a súa postura? Que van a esperar a que se faga por é dicir, unha ambigüedade. Usted por todas as respostas No, estamos unha dicindo que ambigüedade. cando definamos a nova lei, actuarase en consecuencia na medida en que nos obligan a Pero mentre non hai unha nova lei, usted terá que cumprir a actual. Pero bueno, Vamos a nova lei. Vamos a ver, esta lei está agora mesmo vixente, que leva vixente desde 2007, vale? Non me sirve a min de argumento de decir que hai unha nova cando ainda non cumpriron a vella, vale? E xa levamos que 13 anos de espera. Entón, non dan credibilidade de que efectivamente teñan interés en incumplir tampouco a nova, vamos a ver.
En todo caso, Se verá. O mellor é peor, ainda ca outra, o mellor. Da igual, Temos que esperar. as leis non Pode ser mellor ou peor. Mire, nós tampouco estamos de acordo coa lei, que acabo de decir, coa lei de estabilidade financiera, non nos queda máis remedio de cumplirla porque é lei e obriga a todo o mundo. Vale, entón esta, que é unha lei tamén aprobada polas Cortes, vale, obriga a todo o Estado e tamén ao Concello de Rois e están incumplindo. Igual que aprobaron a lei de cobrar a xente por atender a persoas maiores de dependencia e non se cumpleu, porque non había cartas, aquí non se mandaba diñeiro. Entre eles, o jefe daquela, de filas, pois xa protestaba tamén porque Madrid non lle mandaba cartas. Bueno, digamos que ven sendo eu estou de acordo en protestar contra as leis bueno, estou lle dicindo o mismo, que había unha lei, pero non se cumpleu, e todos votaron a favor. Vale. É o que hai. Bueno, é o que hai, entonces, por esa verdade que no de antes, tamén podía usted votar a favor da promoción. Estamos tamén que mandar máis xusta, estamos dicindo en todo caso, vostede non está cumplindo o que di a lei, vale? Nesta caso é unha lei xusta, porque é unha lei que pretende poñer en valor, é unha lei xusta. Depende para qué. O sea, que usted está a favor de defender aos que represaliaron, non os represaliaron. Eu dou a miña opinión, tú dá a túa. Vale. Non estás dando. Non me dicen que depende para qué. Claro, non todos están de acordo. Hai bandos con la ou é unánime. A ver, ou se defende a dictadura ou se defende a dictadura, que está a favor da dictadura. Entende que a dictadura era mellor e o réxime de Franco tamén era moito mellor. Depende para qué. Bueno, vale. Pero que é unha dictadura. A opinión de cada dictadura persona non é democracia, eso é así. A opinión de cada persona entón, ou está a favor da dictadura ou está a favor da democracia, non hai término medio. A opinión de cada persona individual, non é colectiva. Sí, eso é cada un opinión. Cada un que pensa unha idea, perfecto. Pois usted siga pensando que Franco era unha maravillosa persona. Para moitos sí. De hecho, vese nas calles. Para usted? A miña opinión é miña, non se pode dar a ti. Non é caso un expresiado que non vai acabar. Non estamos aquí. Digo que se ven nas calles, non manifestacións, non ves social. Entón, hai moita xente que está a favor da dictadura. Hai, non hai. A ver, dime que non. Usted está dicindo... Ti, como que está mucha pregunta? Hai xente nas calles a favor da dictadura? Que se hai xente que está a favor da dictadura. Sí, entonces, a opinión é que é. Que cosa que eu non lle fago caso. Que se manifeste calquera a favor da dictadura, non quero saber nada. Non me interesa a dictadura para nada, non me importa nada. Eu estou dicindo que nos aquí que non queremos que calquer veciño ou veciña se sinta máis ofendido ou menos a lo que alguén nos diga que teño que sacar. O cual, me teño que obligar a sacala por que motivo? Porque non quero ofender a nadie, nada máis. Son familiares que non son eles mismos. Terá que sacala donde estean esas placas. Claro. A iglesia non é buena. No, xa sei que non é. Pero o Concello ten o deber de facer a xestión necesaria que a iglesia para que procedara a retirada. O canteiro que había aí, cando se falou con eso, isto. Sí, bueno. O de verdad que é requerido a cura, cara. En todo caso, Xa non sei un momento se falou con ele e contestou... Bueno, que non... Contestou que? Dixo que tiña que primeiro pedir permiso aos vecinos. Mandaron a carta a todos os vecinos. Creo que usamos. Que cura? Non, porque o que falei, dixo que nadie falara con él. E despois foi un espado. O que falei eu, cura como dixo que nadie falara con él. Eu non sei o cal falo usted, eu podo dicir o cal falo eu. Foi o que me expresou. De que cura falas tú? Eu falo de Fermín. Cando falei con Fermín, a mí ninguén me dixo nada. Pero... Usted vai a pasar, vai a misa ou fomos por libre? Eu ojalá que non vai a misa. Foi por libre, estou lle preguntando. Eu non vou a misa. Ah, vale. Eu non sou practicante. Ah, bueno. Respeto... É creyente, por lo menos. Respeto as creencias de cada un, non lle falo mal a ninguén. Pero se quería saber a vida privada, se está quitando algo. Non, espere, que usted me acaba de preguntar, me está quitando algo do seu contexto. Nada ten que ver cas creencias. Por favor, nadie ten que ver cas creencias religiosas. É unha placa que para nada ten que ver ca iglesia, nin tampouco ca fe. É algo que está relacionado con a dictadura e os actos posteriores que houve a dictadura. Que tampouco, se o pensamos, non ten nin ver moito ca dictadura, sino cas atrocidades que generou a dictadura. Que como subo a malas fechas tamén? Na placa? A placa, non recordo unha, creo que si que a pon. Sí, unha tengo suja. Aí xa é máis grave, ves? Eso xa é máis grave. O introductor... A de Buxán con a fecha e a de Rois creo que tiña un xugo cas fechas. Bueno, dice. Eu creo que solicitar que se quite de maneira administrativa non é algo tan difícil. Vamos a someter a votación. Pero vos que opinión tedes de eso?
Sí, estamos dicindo aquí se levamos Aquí un nada nova lei. cuarto de hora cada lei. Nada máis. Elas non cumplen a actual, que van cumplir. Non vai paridade por minuto. Pode ser. E se nunca sale a nova lei, se nunca se van a acordo de sale a nova lei, mientras tanto ustedes escúdanse en algo hipotético para dicir que non cumplen a lei. Venga, Eu quero a cosa máis absurda que Nós estamos en contra da moción. Vamos a favor. Vale. Vamos a ver. No respecto a vos preguntas, usted non tiña ninguna, salvo que Por escrito, pero puedo funcionar oralmente. Sí, pero formule así que verbalmente. Primeiro preguntas e despois logos ou facemos todos xuntos xa? No, faga as preguntas e despois xa amigo Vale. para o pleno siguiente. A pregunta vai sobre a obra que se está facendo agora mesmo en Salgueiros. Chegounos por parte de varios veciños queixas a respecto do encauzamento de determinados verquidos procedentes de establos e de explotacións que se están encauzando polo, supoño que será cales de pluviais e que van a parar ao río. Entón era para saber como está ese proxecto, se efectivamente iso é así, se tenen constancia desas queixas e saber se van a actuar para evitar que iso seja así, porque non sería lógico que se utilizaran as cales de pluviais para encauzar xurros ou outro tipo de purins que podan vir das explotacións. Mira, primeiro punto, o Ayuntamiento non está facendo ninguna obra en Salgueiros. Bueno, pois entón... Entonces, ese é o primeiro punto. Segundo, a obra que está facendo a Xunta de Galicia que canalizou a cuneta da carretera da obra da Cotón, esta. Entonces... En todo caso, o sea, o Concello non sabe o que está facendo a Cotón no seu Concello. Estou dicindo que canalizou a cuneta que está ali para ver. Vale. E fai a Xunta, canalizou a cuneta desta carretera. Vale, pois se a está cuneta chega aos residuos da... Mira, un momento, non vai... Se vai xurros ou o que sea, non me conta nadie, o Concello non está facendo absolutamente nada. O que pasa é que esta persona non lle vou dar o nombre. Non lle vou dar o nombre, porque se quer doucho. Todos sabemos que usted cala a boca do seu foco. Cala o seu. Ten un pouco de respeto. E te estou dicindo que o Concello non está facendo absolutamente nada. A Cotó introducou, ou tubou, analizou 60 metros ou 50, non sei o que, desta carretera. Nada máis. Un trabillo. Vale. Ti vístelo? Bueno, pois entonces, non se pode decir que aquilo para coller os urros, e aquilo para coller esta carretera. Algo no que se, polo visto, según queixas dos vecinos... Iglesias, viste, nos explica aquí porque non entende. Eu entendo perfectamente. Ela está expresando a súa opinión. Eu digo, tramo está na cartera. Estaba dicindo o que hai. Vamos a ver. En todo caso, non me sirve de excusa que usted diga que ahora fixo a Cotó, vale? Porque se está a facer no Concello de Rois. E vostede, como Concelleiro de Obras, terá que saber o que se fixo ali e se efectivamente non ten nada que ver co que nos fixemos, vale? Vale na explicación de que a obra fixa a Cotó. Perfecto. Queda a preguntar. En todo caso, saber se o Concello se recibiu esas queixas por parte dos veciños, non, porque son unha queixa de parte de nós. Pero queda a pregunta aí. E saber se efectivamente comprobou se había ese... Chegan, has entubado na carretera 301 has. Sí ou non? Bueno, entonces... Pero hai que deixar de votados. O que pasa é que se foi a Guardia Civil por hecho, porque... Guardia Civil entre vecinos... Bueno, pero non se preocupe que no próximo pleno ten... No, pero se eu contestei en sitio... No, eu espero que... Pero se mira outra vez, a ver, vamos con máis detalles, está. Máis detalles, non hai máis detalles. O sea, que non vamos a facer nada al respecto. No, pero quero decir... señora. Pero bueno, é sendo... Pero que vamos a facer? Arrancar os tubos a Cotó? Non, como base efectivamente se está canalizando. Eso non. Pero... Está corroborando este, Ten un pouco de credibilidade, estás falando. Que se me concelleiro de obras. Vamos a ver, diga. E ti sabes que é, sí? No, a pregunta é esa. Si o viste, se sabes que é. Esa é a pregunta, vale. De todas formas, supoño que non. Eu ponete aí. Bueno, pola outra baixo. O que vai por aí, non sabemos. Dígame, que rogo é? Dígame, Begoña, dígame que... O rogo tamén. O rogo, sí. Ah, vale. O rogo é ten que ver coa pista que vai para Pedre, para a organización nova que sube para arriba, que está en moi mal estado, así como que tamén a outra que conecta despois coa parte da aldea que pertence ao Concello de Brión. Entón era para que
se incluíra a maior prioridade no plan de arranxo de pistas. Non sei se coñecen o estado da pista ou non. Xa tuvemos reunións, xa lle digo agora porque non rogo, pero xa tuve reunións con unhas persoas. Vale. A ver, estas cousas. Pero que reunión non traxe ningún. A mí non me consta, porque me dixeron os veciños e non sabía nada de que tiñan pensado arranxala, pero se ustedes se reunió con eles, son ideas que solamente un impulso, non todas. Pois as baches todas as salas, entonces está a morir. Dúas persoas que pedían o asfaltado, ao que me refiro eu, exactamente o asfaltado, que se fora, e xa dixemos, estamos gestionando eso. Non teño un nombre aquí, pero se quede, digo yo, porque non necesito saber. Estuvemos aquí, o sea que non é por decir. Pero en todo caso son dúas persoas que viñeron aquí a pedir iso. Non é que ustedes se reunían con veciños para non, estou dicindo que viñeron de parte, lógicamente deles. Alguén lle dixo tamén o reunimos outro día con unha aldea, viñan de parte dos veciños. Incluso colleron firmas a dos veciños, pero bueno, se veñen dos personas e traen unha nota a que queren facer, hai que ir ali, porque o interés que teñan 2 ou 4 é o interés general, me imagino, e hai que ir a comprobar se iso afecta ás personas ou realmente é un capricho. Cando non é un capricho, hai que esperar máis de unha necesidade, como o mellor en este caso, pois hai que tratar de arreglar, o que é o noso deber. Por eso estamos aquí, non estamos reunidos con xente simplemente por ver o ali e a la veña, tanto me dá, non. Aquí facemos e cumprimos, vamos. No, hai máis que iso. Hai menos estado. Hai máis que A ver, iso. dígame, usted, vamos a ver. Son as preguntas que ten o Partido Socialista. Sí, antes de nada quería... Teño aquí unhas para contestar, pero bueno, sí. Antes de nada queríame referir ao feito que hoxe non está aquí o secretario, digamos, no base ao noso dereito a asesoramento, como parte da corporación, outro día preguntámoslle si había diferenciación entre as preguntas orais e as preguntas escritas e, por tanto, nos podía limitar a totalidade, incluíron todo dentro. Entonces, non tivemos resposta clara, ou así nos sentimos nós, ou se non está aquí, por tanto, pedimos que se lle traslade que se nos responda por aquí. Cal é o seu posicionamento ou que conclusión chegou. E agora, si ten a ben, respondemos a primeira pregunta que era do pleno pasado. Sí, do centro de día. Non. Respecto á limpieza de rúas, están moi abandonadas, a xente queixase. Non, o centro de día non, nós tiñamos unha pregunta oral no pleno pasado. Pero digo de ter estas aquí, a ver, pero para responder as escritas. Claro. Vale, despois responden ao pleno pasado. A das Beirarrúas. Sí. Para as Beirarrúas foi unha pregunta oral que fixe no pleno pasado que non me respondeu, entonces... Eu creo que algo yo comentei, me parece, pero vale, digo eu. Por lo menos aquí non aparece... Non aparece ninguna resposta. Vamos a ver, o que é o centro de día, incluso outro día o que están... Podo ler a pregunta? Sí. Sí. Vale, a primeira pregunta do centro de día ao do Concello de Roi. Chegaron ao Grupo Socialista por moi diferentes e variadas vías rumores sin coñecer o seu nivel de certeza de que a Xunta de Galicia iniciou un procedimento de licitación aínda sen resolver para privatizar entre 2 centros de día pertencentes ao Consorcio Galego de Igualdade e Benestar, dependente da Consellería de Política Social que dirixe a popular Fabiola García, que pasa por lo que sea. Entre os centros que se rumorea que van a ser incluídos neste procedimento atópase o centro de día de Urdillo, no Concello de Rois. De canta información dispón o Concello de Rois sobre este rumor? Poden confirmar que isto é certo ou darlo por falso? En caso de ser certo, como pensa actuar o Concello de Rois ante esta iniciativa da Xunta para defender os dereitos dos veciños de Rois e da ciudadanía en xeral? Vamos a ver, eu penso que outro día algo comentei sobre isto. Nós non temos rumores, non hai rumores, nem teño ninguna comunicación por escrito de que isto vai a ocurrir. Ningún. Non sei, tuve un outro día que aconsellei, precisamente no centro de día en Urdilde, non teño ninguna comunicación. Outro día, vamos, vai, non sei, mes ou así. O sea, ninguna comunicación. Estaba incluso os que levan a administración do centro de día. Non comentaron nada de nada, ao respecto de nada. O cual, libremente, yo opino que non sabemos nada. É un bulo. Non comunicaron nada. Se houbera algo, diría, é un bulo. Non, vamos, nós, nin por escrito xa desde logo, nin de palabra, que non oí nada. Pero bueno, me sorprendí con eso, pero bueno. Vale, a segunda pregunta que fixéramos por escrito son as indemnizacións por sesións oficiais.
No pleno ordinario de maio solicitamos copia de acceso á justificación das administracións por xestións oficiais dos concelleiros e concelleiras do equipo de goberno, séndonos facilitado o acceso, que non a copia, o 11 de xunio de 2020. Nesa documentación podemos verificar o seguinte: a falta de especificación, a modo de exemplo, a conselleira Victoria Quiroga indica reunión con Alagancia, repetidas veces sin indicar asunto, como podría ser para organizar a cabalgata de Reis, Magos, etc. O concelleiro Martín del Río indica unha vez reunión con técnico deportivo, na primeira línea e en sucesivas con comillas. Non cree que é obligatorio pola lei de transparencia ser máis específico nesta cuestión? A segunda parte, o cobro de máis dun concelleiro ou concelleira polo mesmo acto, por exemplo, na cabalgata de Reis Magos, en calidade de que é o concelleiro Manuel dos Santos cobra indemnización por xestións oficiais, en calidade de que o concelleiro Manuel dos Santos cobra indemnización por xestións oficiais. A simple asistencia a un acto municipal dá dereito a cobrar xestión oficial. Non cree que é necesaria a participación activa? Se un concelleiro ou concelleira sen participación activa no acto cobra xestión oficial, considera que cando un concelleiro ou concelleira da oposición asista ao acto tamén debería cobrar xestión oficial? Se non é así, cal é a diferencia? Se, por exemplo, asistimos á festa de San Pedro de Boga e nos piden un parque infantil que nos consta que le van pedindo ata a saciedade e nos van admirar o estado de limpeza e conservación do campo de fútbol, enténdase a ironía, considerarase unha xestión oficial. Tendo en conta que estas peticións se nos fan durante o noso tempo de lecer, que estas peticións as fixeron os vecinos e veciñas ao equipo de goberno, o problema é que nas atenderon. Vamos a ver o que xa ustedes solicitaron de pediron copia tamén o que son das indemnizacións por xestións oficiais. Nos, xa yo dixen outro día tamén desto, yo dixen que usted preguntou se estaba de acordo nesto, e dixen, vamos a ver, estou de acordo da forma en que se fai. Lógicamente presentan unha nota e esa nota cumple fielmente co cometido que foron e se paga iso. Eso está en presupuesto, o sea, está na forma orgánica do Concello, das reunións que pode ter o máximo cada concelleiro e o que cobra por cada unha. Está totalmente claro. Estamos falando se a justificación a consideramos apropiada? Eu considero apropiada como está feita. E tamén me refiro á lei de transparencia, que obriga a publicar isto na web do Concello, cousa que non está publicada. Nos aquí a lei de transparencia non sei. Tampouco a cumple. No, vamos a ver, a cumplir a lei. Que sí, hombre, que sí. Eso usted sabe, que está en presupuesto e xa está. Pero que non é unha cuestión de eso. E aparte temos as copias que estemos solicitadas e ainda non se nos deron. Bueno, pero non é, esa outra pregunta. Está todo dentro aquí, as preguntas. No, pero bueno, eso é digamos, un razonamiento sobre a pregunta, va. O que me está dicindo eso, eu digo que sí, que está ben. Que lógicamente unha persona reúnese co técnico deportivo e reúnese 20 veces durante o mes e cobra 5 ou 6. Claro, 5 ou 6, digo. 5 ou 6. Jolín, se se reúne 20 veces, as outras 20 que non, as outras 20 que pon, que ten que poñer, non, porque estamos preparando a motocross, a BTT. E vou preparar a BTT, pois das outras 20, ou 25, pois resulta que só está cobrando 6. E as outras todas tenas que poñer en outra chapa. Aquí o que se fai, o importante é que sea xusto o que se fai. E é de justicia que estas personas que están obrando e están traballando por o Concello, por os vecinos e por as veciñas, teñan ese tipo de indemnización que é unha cousa mínima. E me parece de justicia. Está ben feito, para mí personalmente, xa lle digo, que está ben. Nada máis, queda contestada. A mí parece de moi chamativo. Isto non é un debate, é unha resposta a pregunta. En calquera caso non me está respondendo. Bueno, eu respondo así, se usted non lle vale, non lle vale. Se non lle vale, non lle vale. O que? Estamos respondendo unha parte, pero non a todo. Eu estou a responder, pero esa é a miña resposta. A transparencia. É a miña resposta. A súa resposta con respecto á transparencia cal é? É a miña resposta, estou yo dicindo. Pero que non está publicando na web. Pero a que lle acabo de dar. Nos está dando copia, que temos dereito a ela. Pero vamos a ver. E tampouco sabemos por que dúas personas poden cobrar o mismo acto. Pero é miña, estou explicando. É que non me está respondendo, só está respondendo unha parte insignificante do que usted toma nota. Non é ningún debate, unha pregunta non é un debate. Estou lle contestando. Non, estou preguntando, moi claro, usted non me está respondendo. A terceira pregunta. Espera, que leo a terceira pregunta. Pues lea, porque non é debate, se digo. Son preguntas. No, pero que nunca houve aquí. A ver, lea a pregunta.
Muro aparcadoiro do Concello. O 11 de xuño de 2020 solicitouse por registro de entrada número 1231 documento de titularidade de propiedade do muro sito detrás do Concello, ese muro que hai. Polo que asumimos un gasto, según se desprende da factura número 131, emitida por Excavaciones Ovidio SL, de 15.434,86 euros en concepto de formación de muro de mampostería. Ainda que o prazo legal de resposta é de 5 días naturais, a día de hoxe seguimos en resposta. Mostra, sen dúbida, da labor encomiable e do bon traballo realizado polo equipo de goberno. E citando ao señor Tojo, diremosles, hai que leválo como é debido, que parece que o teñen un pouco olvidado. A pregunta é simple, o muro sitio detrás do Concello é de titularidade municipal, sí ou non? En caso de resposta negativa, en base a que criterios gastan das arcas públicas máis de 15.000 euros para o arranxo dun muro de titularidade privada. Xa lle dixen tamén que iso que corresponde o que é o ornato de coro desta parte de atrás, desde lá hasta aquí, ao Concello. Sempre se fillo, sempre se arreglou. Pero é unha cuestión de tradición ou teñen un documento que avale? avale? Non é documento, é que, lógicamente, se temos un muro detrás do ayuntamiento, dunha parte toda que hai aquí detrás, e, lógicamente, a persona, o que é a... Usted sabe que a maioría dos muros son sempre da parte de arriba. Non, bueno, hai discrepancias sobre eso. Hai discrepancias sobre estrategias de sí, estou falando de rasgos xerais. A rasgos xerais, pero dígolle que... Por eso hacemos a pregunta que usted non está respondendo. Mire, vamos a ver. É do Concello ou é do Concello? Que? Sí ou non? Pero non é... Pertenece ao ámbito daqui do Concello. Pero non é que eu tiña de titular, lógicamente. É propiedade do Concello. Seguramente non tendré ningún terreno administrado. É propiedade do Concello, entonces. Digamos que corresponde ao Concello, eso. Non é a titularidade. É propiedade do Concello deso. Sí ou non? Sí ou non, non corresponde. É propiedade do Concello. Corresponde ao Concello. Non é o mismo corresponder que propietario. Non se É propietario. A ver, estou contestando. Corresponde ao Concello o Non arreglo me está deste contestando, non me está contestando. Estás evadindo da resposta. Estou facendo unha pregunta moi concreta. O muro é do Concello ou non é do Concello? Vamos a ver. Anota a miña resposta. É do Concello. Está anotada? É do Concello. Está anotada de antes. A de antes a notei. Que? A de antes a Xa notei. está. Pois esa é a resposta miña. Esa é a resposta que lle estou dando. Que corresponde ao ámbito do Concello. E que temos nós que velar por ele. En base a que se basa eso? Esa é outra pregunta. A Anótelle por tradición, pleno que a ven. costumes... A ver, anótelle por pleno que ven. É que se queima. A ver, home, É que usted non me está respondendo. É que isto é Eu facer... te respondo o que te quero, se Queres? Non me responde unha pregunta concreta. Bueno, pero xa está concreta. Pero é igual, eu contesto que é eso. Non sou o que está facendo aquí. Pero vamos a ver. Se me vai o muro de Escapismo, arriba, non estou facendo o escapismo. No. Estou facendo o señor. É unha falsificación. a mí se me vai o muro de arriba, o de abaixo non me Está claro que E a mí pasa o mismo. A mí que o muro tenho que levantar eu. Vale, Se ben. este muro está no registro da propiedade inscrito a outro nome a nome de outra persoa, Eso que van a facer? É que ya non te preguntes. Non quero que ya non, Ah, pero no. quero que como é seu, é noso, perdón, porque é do Concello, se resulta que no registro da propiedade non estaba o noso nome, que facemos? Pero non, normalmente a maioría das cousas están aquí no inventario de bienes. Pero bueno, ese é outro Eso problema. está no inventario de bienes. No inventario. Que non, home, pero usted está interpretando. Pero vamos a ver. Bueno, mira, vamos a ver. Que maneira, pero que non é verdade iso. Claro que está contando. Non, señor. Está dalle voltas, Usted está é facendo igual. un ejercicio de Aquí, escapismo. mire, a ver, que preguntas quere para o pleno que ven? O vendes a presentar por escrito. Non, é que usted, Bueno, ao final... ten algún robo? Non, teño unha pregunta do pleno anterior que Bueno, a do pleno anterior. A das Beiras Rúas. Teño robos, teño tres robos. A ver, a das Beiras Rúas, dígame. Sí, A son ver. tres. No, pero hai unha Pero do pleno había anterior. do pleno anterior que non me responde. Estas Estas son- son responder agora. Estas son de... No pleno do Non ordinario vai de con xullo. moito Sí, retraso, de claro. xullo. Este non vai con moito retraso. Por eso es que non se contestou nada. Bueno, a pregunta era respecto á limpeza de Beiras Rúas e infraestructuras municipais que están moi abandonadas, a xente queixa, se preguntan cando que pensan proceder á limpeza e se non o consideran algo prioritario. Tamén, xa respondí, que xa se están limpiando, están se arranxando algunhas, e como todo, cando está debido ao COVID, pois atrasos un pouco máis o tema, pero a maioría tamén. Están se arreglando moitas delas. Con os campos de fubito que están abandonados. Que campo de fútbol? Onde Alá, o vai? campo Campo de de Seiro, Fruita é un o beira campo rúa. de Arboco. A ver, o campo de Fruita é unha beira rúa. No, infraestructura municipal. Vale, Por eso que dixen antes que tiñen que corregir a acta. vale.
Por eso. Vale. Bueno, teremos robos. Robos, a ver. Bueno, con respecto ao servicio de recollida de lixo, que segue tendo moitísimas queixas polas deficiencias do servicio, está dando moitos problemas, moitos quebradeiros de cabeza, aquí xa se trouxe moitas veces, escasez de recollidas semanales, poucos contenedores ou colectores en varias zonas, a desinfección dos colectores non está sendo tan regular como debería ser. Entón, queremos rogarle para que solucionen os problemas que hai ca recollida de lixo, que serán problemas que teñen con comunidade ou con empresa, non sei como son, ustedes están ao frente, e son os que se teñen que responsabilizar de resolver estes problemas da maneira que consideran máis apropiada. Con respecto aos interiores de Tourís, que creo que xa me referí aquí unha vez, e volvo a referirme, porque é unha pista de acceso a Tourís que me están continuamente referíndose a ela. Bueno, a persona que está disposta a retirar este muro, sei que si se retira este ano, que o deixa retirar, porque se quere construir o muro, e se se pon a arranxar o muro, despois non o vai deixar retirar. Entón, eu traslado como unha información, rogándoles que atenda un pouco esta necesidade, e na medida do posible, se se pode ensanchar esta pista, se vaya. E o terceiro rogo é con respecto ao plan municipal de defensa contra incendios forestais, que creo que tamén se me referín aquí, que é obligatorio dentro do ano 2007, que usted afirmou que estaban elaborando, pero que non dan traído a pleno para a súa aprobación. Este ano volveu a arder en Rois, por sorte non está ardendo moito en Rois, como pasou, creo que foron en 2007, cando ardeu casi todo o concello, 2006 ou 2006. Pero, bueno, o Plan Municipal de Defensa contra Incendios Forestais é algo obligatorio, non establece os plazos, pero é obligatorio, nós consideramos que é importante, prioritario, e eu, nese sentido, fago un rogo para que realice o plan, se o está realizando, que o termine, e que o traen a pleno o antes posible, que non demore máis. O plazo estaba feito, non dixo que